moi contenta de vir. Non creo que me solucione o problema. Pero se non botar fora, quedas como seda. Foime de puta madre. Volverei. Volverei, veña. Pois amor. Adeus. Adeus. Ata a próxima sesión. Pero, que quede claro. Non estou tola. Ainda que ben mirado, eu cun fillo peludo e cochino non sei que faría. Pois mira, prefiro que lle xiren os pés a que se poñen a asesinar bichos como un corvos. A mí, ningún dos meus nenas me ten a pesar de nunca. E sempre se ven limpos como os trapos de ouro. O importante é a materia gris, que non abunda. Que quere que lle diga? A mí, os meus repelentes danme a caras. Digo polo miña nena, a súa. Repelente que dá punta. Non me extraña, co cacho poilar que ten na casa. Ainda que para desgraza gorda, un chorica. Non é nada peor. Pois eu sei de unha que ten na casa a un maricón, un xudeu e unha monxa. Xa me dirá vostede como se traga iso. A mí non me pertence a persoa, non se groseira. A debe ser racista, que é unha racista. Bailar é malbreve, pero polo menos non me come porco. A ver, porco non, é que se seu fillo un porco é porque mamou da teta da súa nai. Por qué? E vostede que? Como Lumpia reprimida? Lumpia que é? Pero tú aquí ya queréis saber, esta emiga de saber, que el seu futuro depende das respostas que lle deamos agora. Isto tamén o dices no manual do pai, como se chama? Mira, creo que asunto merece un minuto de reflexión. Moi ben. Queres reflexionar? Sí. Reflexionemos.
Pois porque sí, porque así, xa está. Agora que o futuro da nosa filla está salvo, sintes-te mellor? Pois non. Díxenlle, mira, papá é un home porque ten pene e mamá non, porque non o ten. E sabes o que me dixo? Que? Papá, iso é unha tautoloxía. Non que? Tautoloxía, repetición dun mesmo pensamento expresado de distintas maneiras. Isto tamén o pon no manual? Non, iso di o diccionario. Agora teño que buscar na Real Academia as palabras que utiliza a miña filla de 5 anos. E que di o manual de todo isto? Pois que a culpa é túa por querer levar a unha escola pública. Pois mira, aí ten o resultado. Pene, tautoloxía, quero saber cantas cousas máis. Que insinúas? Tiñamos que levar ao Sagrado Corazón. Ali as nenas non din pene, din polla. E ademais, non coñezo a ningunha que teña envexa de pene. Envexa de pene? Envexa de pene? A túa filla ten envexa de pene, mamá. Que bobecada estás dicindo? Envexa de pene? Mira, típicos somos, tipiquísimo. Ao final non se reduce a un asunto de colleras. Pois que saipas que na miña casa somos 3 irmáns e nunca ninguno tivo envexa de penes. Inconscientemente, sí. Inconscientemente. Mira, estou seguro de que a estas alturas a nena se decatou de que a túa irmán non me quita o ollo do paquete. Na túa familia non hai machos. Bueno, excepción de teu pai. Verdad que che diga, pero que sempre sospeitei que... A ver, non se quería decir, pero agora que xa sei o tema, creo que o teu pai reprime de alguna maneira. Creo que o teu pai é un homosexual latente. Cal das miñas irmás te ollo papel? Vamos, para ser francos, que o teu pai é maricón. Que queden agora isto, pois que se non somos capaces de dar as Cal das dúas? Está ben, está ben. Pode que teña razón. Quizá isto son imaginacións miñas e non te desean de pene. Cal! María! Mari, sabía, pero como puideche deitache coa miña irmá? Cometeches incesto? Incesto. É a tua irmá. A miña irmá? A tua irmá? A nosa irmá? A familia? Pero ti es un porco. Mira, estamos a ajustar do tema. Se seguimos o manual, A merda manual. Cantas veces? pensa na tua filla, pensa na nosa filla. Segundo o manual, temos unha nena de 5 anos a punto de se converter en lesbiana. Que sexa ou non, depende da nosa capacidade para axudar a superar o rexeito falo. A merda falo cantas veces? 3. 3 veces. Lidaches coa miña irmá 3 veces. Unha muller de 1,80 m. 83 para sermos exactos. Utiliza un acente suxeitador. Unha 103. Abonda, es aquí agora. O seu amante ou o seu modista? Pensas que me vou querer que te deitaches coa miña irmá só 3 veces? Voume. Quero divorcio. Non, a ver, 3. Non dixen 3 meses. Pero non significou nada para mí, de verdade, xurocho. Xurocho polo que máis quero, xurocho pola vida da nosa filla, de verdade. ¡Asesino! Queridos Reis Magos, de entrada pediríades un irmán que quero morrer esta noite, e así
non quero que sempre sea como mi irmán maior, o que veña ás exposicións que se me puxo. Non quero ter que volver sacar bonito ya en clase de gimnasia. Por favor, nunca me digades que se veis. Porque, segunda parte, papá e mamá fan coa nena. A ver, fillo. No mundo hai dous sexos. Homes e mulleres. Quere dicir, neste mundo, porque pode que haxa outros mundos onde as cousas sexan totalmente distintas. Que por qué? Moi ben, así me gusta. Ti todo o que non entendas, pregunta. E mamá e papá van a responder. Verdade, mamá? Sí, papá, claro que sí, porque os teus pais contanse todo. Verdade, Eduardo? 3 meses. Mira, filla, mamá e papá queren que te fagas maior, pero que sexas como a eles. Sí, Pero- bueno, un pouco mellor como a mamá, máis que como a papá. Pero ainda ten que pasar un tempo, porque ti só tes 5 anos. Ves? 1, 2, 3, 4 e 5. Ti tes unha man, e mamá e papá temos moitas. As do teu pai son bastante locas, Que es para xa. Mira, filla, ti todo o que teñas que preguntar, preguntas a mí. Que por qué? Porque papá naceu antes que mamá. Que por qué? Porque sí, porque a avó Xosé e a avó Martina foronse antes a cama. Porque tiñan sono. Non tiñan sono. Por iso, porque non tiñan sono. Esta nena sacan as miñas osiñas. Eduardo está na leana. Déixame a mí. A ver, filla. Ben. O mundo, para que me entendas. Pois, o noso mundo forma parte, pois, da natureza. Como? Que por qué? Porque sí, porque houve unha explosión e deixou ir todo. Todas as persoas e todas as plantas e todos os animais. E mira, non me preguntes máis porque che dou, Es que Estás moi nervioso. eu non estou nervioso. Ti ponte nervioso. Tómate un ballón. Cara, déxame a mí. A ver se nos entendemos. No mundo, que lle damos mundo, hai dous sexos, dous. Homes e mulleres. Hai dous sexos porque se só houvese un, eu non podería nacer. Ti non poderías nacer. Ela non podería nacer. E dalle co porqué. Pois porque para que ti naceses, o teu pai tivo que pôr a súa cousiña na flor da túa nai. Porque o teu pai é moi aficionado á xardinería. E a verdade é que vai podando por ali flores de moita xente. Mira, cando mamá di cousiña quere dicir pene. O pene non é desmarca. Pois mira, filla, que o teu pai meteu o pene na vulva da túa nai. E tamén na vulva da túa tía María. E vai ti saber cantas mulleres vantes. Queres parar xa? Estar traumatizando. Traumatizando? Pois mira, filla, traumatízate agora. Porque todos os homes son uns cabróns. E todas as fillas Marías, unas putas. Mira, estás proxectando a tua agresividade sobre a nena e iso non é xusto. Mira, filla, vamos deixar un pouquinho a mamá, está un pouco nerviosa. Que por qué? Porque é unha histérica e non unha paranoica. Non. Respóndelle, por que estou nerviosa? Dille como era iso de que tiñamos que responder todas as preguntas da nosa filla. Mira, sabes o que che digo? Que mañá mesmo comeza no Sagrado Corazón. Por que? Hostia, a ver se iso dos porqués é contagioso. Porque sí, porque me sai dos collóns, porque teño collóns e mamá non pilla. Esa é a cuestión. Mira que cousa dixe. Fixeste la tercera vez. E comigo fillo non contigo. La veña, home, claro que sí, potencia e complexo de Electra. Filla, non pasa nada con aquí. Non sabemos quen é esa Electra, nin nos importa. A ti sí. Moi ben, así me gusta. Papá vai che contar. Había unha vez unha nena que... Non era como a ti, era un pouco maior. O caso é que había unha nena que se
Sí, xa sei que ti non te chamas Electra. Pero esa nena sí que se chamaba Electra. E tiña unha nai chamada Clitemnestra. Sí, asemellábase moitísimo a tua nai. Que por qué? Porque era moi mala. Ben, ti siga así. Declarada mediante da miña propia filla. Da túa filla, non sei, pero eu creo que teño algo que ver ca túa filla, non crees? Eu non estaría tan segura. Pero queres parar xa? Estala traumatizando, precipítala de cabeza dentro do complexo de Electra. Quero evitar que a miña filla teña carencia de nai. Queres provocar o rexeito a figura do pai. Salva dun equipo tirano. Non me extraño que teu pai sexa maricón. Como a muller tres fillas castradoras? Que? Non, filla. Gay? Que dixo gay? Como? Pero que dixa? Que se dou unha... Mira, aí está. As consecuencias dunha educación liberal nunha escola pública. Mañá mesmo cometa no Sagrado Corazón. Como que por qué? Pois porque sí, porque digo eu. E xa está, porque esa matou a nai. Non te cuarto, castigada, a dormir. Sí, xa sei que son as 12 de mañá. M igual. Veña. Se a tua nai dixo dormir, é a dormir, pasa. Eu de verdade, papá. Non sei como puido salir unha filla tan rebelde e conflictiva. De verdade que sorte ter os pais como nós, que estamos no último técnicas de educación infantil. A verdade que sí. Vos ves os pais? E os seus niños pola rúa con eses pais tan conflictuados? A verdade é que me dan pena. Peniño me dan. Mira, xa lles gustaría a eses nenos ter os pais como nós. Sabes que? Estou pensando en escribir un libro. Un manual. O manual do pai brusco perfecto. Que te parece? Adivinando. É unha persoa. Ten a boca como a un coello e os dentes como a un coello. É gorda como unha foca, fea como unha foca e gorda como unha vaca. Ten a voz como unha galiña ou como un galo. Ou como unha rata que chía porque disparaches coa tua pistola de balóns. Non sabe xogar ao fútbol. Non sabe ver os debuxos animados da tele. Non sabe como funciona Game Boy. Non sabe explicar chistes. Non sabe cantar. E ademais non sabe xogar a nada. Non sabe como facer debuxos guais na pizarra. É unha muller. É bella. É moi fea. É unha nai. Non é unha boa, tampouco é unha veciña. Non é unha nena. Non ten casa. Non ten fillos. Non come, non come. A verdade é que ten as tetas e o cubo moi grandes. Sabe ler. Sabe escribir, sabe de quitar as dentes para limpalas. Sí, tamén. Sabe dicir. Carade xa, banda de criaturas. Estou farta de vos. Que vos aturen na casa os vosos pais. Pois é unha mestra.
estudio de televisión. Para xa, Javier. E deixa de chorar, que non é para tanto. E asote, fillo. E se falta que por riba, non sabes desto? Mo que haces? Veña. Non te quero. Os meus compañeiros do colexio... Que non te salga de actor, Javier. Nin interpreta o papel, nin nada de nada. Mira, mami. Os meus compañeiros do colexio. No recreo. Rirse de mí. Con resentimiento, Javier, con tanta frustración que se produce, ser un marginado. Rirse de mí. E tes que velos ali, rindas a gargaradas, facendo xestos de burla. Entón vas e dilo todo. Veña. Ei, que imposible que gañemos, Javier, niño. E mira que bonito traxe que me foi. Pero que non te concentras, non interpretas o papel, se te oe nin nada de nada. Non te salga actor, Javier, notes? Esas cousas notas. A tua idade, xa interpretará todos os papeles de todas as representacións infantís, habidas e por haber. Encantaba que subir unha cadeira, desplazarme e de súpeto os meus compañeiros do colexio. No recreo, rinse de mí. Quitan a merenda e tiran merenda. Todo o mundo quedaba maravillado de que unha nena tan pequena fose tan... A min sí que me escollerían para mí. Pero a tua avó, que era unha muller moi estricta, moi do seu tempo, sabes? O que quero dicir? Cando lle dixen que quería ser actriz, deu unha labazada, Javier, pero unha labazada que se me quitaron as ganas de insistir, porque eu aquí sigo sendo. O tomo aquí dentro. É moi boa, ademais. Pero talento non se herda, fillo. E mira que eu son comprensiva, Que non me di que queres ser actor? Pois adiante, fillo. Se o que che gusta, a mí non me levaron a ningún casting, A mí toma un moquete e para casa. Durante moito tempo, tiven a marca da man da miña nai aquí, nesta meixela. Ti pensas que teño unha meixela máis rubia que a outra? Non, verdad? Bueno, por explicarte que te están a punto de echar, ¿vale? Non te ilusiones, non te obsesiones porque, bueno,